Hola, amiguiños. Atopámonos a pouco máis de 30 km de Toledo capital, nun pequeno municipio chamado Gaibos. Trátase dunha chaira dende a cal podemos contemplar a serra. Pero ademais dunha beleza paisaxística, tamén podemos descubrir beleza arquitectónica, xa que a historia desta localidade remontase a tempos prehistóricos. Pero non imos a remontarnos tanto no tempo, xa que neste vídeo descubriremos un acueduto que foi construído no século XX. Ao lonxe, podedes ver unha especie de cabana que está situada xusto no extremo do acueduto. Trátase dun muíño construído na mesma época. Este acueduto é coñecido como dos 15 ollos. Os propoñemos un reto. Nas seguintes imaxenes podedes contar o número de arcos que ten. Así que animadevos a facer a suma e deixar os comentarios co voso resultado. Nesta imaxe tendes o acueduto completo, aínda que un pouco lonxe. Agora entraremos na cabana onde se atopa o antigo sistema para o control do canal. Vemos que se conserva a manivela que xiraba ou abría a comporta. Lamentablemente, como ocorre neste tipo de construccións, ao cabo de anos de abandono, a natureza a fai súa e hoxe en día é un improvisado pombal. O acueduto foi realizado en pedra con arcos de formigón, poidándose apreciar o traballo dos canteiros, que ao longo do século XX foi caendo en desuso. A súa finalidade era de conducir as augas do río Torcón para abastecer a poboación. A pouco máis de 2 km de aquí, temos o que queda do castelo de Gálvez, que os amosaremos noutro vídeo. Aínda que para iso tenedes que agardar ata o seguinte ano, xa que este está próximo a rematar. O equipo de Archaeology World desexamos un feliz ano novo 2022, cheo de felicidade e que nos sigades acompañando a lugares máxicos onde a historia marca intres irrepetibles que lle dan un sentido especial. Onde a arqueoloxía nos siga descubrindo o noso pasado para poder ampliar o noso coñecemento, mellorar o presente e imaginar o futuro, evitando desta maneira que os erros históricos se repitan dúas veces.